A 34ª edición da Festa dos Callos de Meis manterá toda a súa esencia, pero chega con novidades. Carme, a cociñeira que se encargou de preparar este prato nas últimas 2 décadas, ten que deixalo este ano por cuestións de saúde. Os fogóns pasan a mans do cociñeiro profesional Paco Caneda. É un reto personal e, sobre todo, espero estar á altura porque dou fe de que a señora que levaba aquí moitos anos, pois, coa experiencia que tiña, pois chegar á súa altura, non? Ou casi, se non é á súa altura, casi. Eu espero non defraudar. Caneda é moi coñecido no Salnés por ser un dos profesores do obradoiro de hostalería da Mancomunidade. Nos do Concello activamos fai 2-3 semanas a maquinaria de búsqueda de unha persoa que sustituíra, e creo que non podíamos buscar mellor sustituto que unha persoa experimentada, coñecida e ademais querida na comarca, non? Entón, este ano Paco, que con un equipo de persoas que lle van a acompañar e que el vai a elixir, vai a ser o cociñeiro desta edición. O cociñeiro promete respectar todo o sabor e esencia da receita dos callos de meis, pero a súa chegada trae tamén unha novidade á festa. Haberá versión deste prato apta para persoas celíacas. Se nos ocurreu unha idea maravillosa e que este ano vai a ser unha innovación desta edición, non? E que vamos a facer, vai haber tamén callos disponibles para persoas que sufren de celiaquía, para celíacos, apto para celíacos, que a verdade é que hasta agora non o fixeramos e eu creo que vai a ser unha novidade importante. O que facemos é os callos de forma tradicional para todos igual. Si que a hora de ligar un pouco despois os callos, facemos uns aparte, en este caso sin fariña e sin nada que poida perjudicar, en este caso, para a xente que é celíaca, que poida consumilo sin ningún problema. A Festa dos Callos celebrarase o domingo 12 de xullo. A receita contará con 600 kilos de garabanzos co obxectivo de despachar unhas 5.000 racións.